Ben, clase, pois xa queda menos. Imos co apartado 5.3. Que me sabe decir que é un firewall? Aleza? Un sistema que bloquea accesos non autorizados, non? Moi ben. Ti, Ebru, por que é importante? Para protexer datos persoais e evitar hacks. Moi ben. Pois tedes 15 minutos para facer unha presentación sobre a utilidade dos firewall e a importancia de ter moito cuidado nas redes ante posibles ataques perigosos. Non aguanto máis, tío, todo bloqueado. Proba algunha app educativa. O filtro non abarcará todo Google, ou si? Eu só estou dormindo cos ollos abertos. Eu tamén, que queres que che diga? É verdade, coñezo un bello truco, a ver se funciona. A saber que faso. Cuidado, que meu cromo, que co filtro este do demo pode verse a actividade do dispositivo. Sí, home, que sí, que eu controlo disto, tranquilo. E logo, que é isto? Pero non ves que é un chat para falar cunha IA? Home, dificilmente. É só unha pantalla negra cun cursor que parpadea. E que pretendes facer con ela? Os deberes de matemáticas, porque outra cousa... Eu non estou como para coller un boli agora. Case esquecime de como escribir. A ver, eu en verdade non que usei este chisme, eu que sei que facer. Falamos con ela como se fose nosa amiga e xa. Veña, dalle. Sempre me preguntei que son as cookies. Un premio ou algo así. Eu só sei que hai que darlle a aceptar para que funcione. Non era algo que che colle información do dispositivo? A ver, que información van coller se non temos nada? Pero que está escribindo esta cousa? Para o carro que o ruso non entendo, Ave María purísima, que pon aí. Dille a tua amiga que non falamos en hebreo. Pero que facedes aí? Traducindo unha cousa aquí como ben poidamos. Pois metedelo no traductor de Google. Sei que estás aburrido, pero que vais a ver este? Isto ten que ser coña, tío, que mal rollo. A ver, abre o ordenador outra vez. Déixame tratar de sacarvos de aí. Buf, que chulo. Pero que vos pasa? Abre Google aí, anda. Elvira, este sabe onde vives, Bro, isto está fora de control. Ei, os do fondo, que facedes aí? Se non ides traballar, pechado o ordenador. Logo lles pregunto que foi. Nada, tío, que me estás contando? Isto ten que ser broma, en serio,
Pero que é isto? Madre mía. Mamá, polo que sea, puxeches ti unha galleta no chan? É verdade, que hoxe como uso. Tócate as narices. Estás ti que como uso con esta cousa. Vamos, vou chamar a Ángel a ver se quere vir comer. Pero que é isto? Sí, dime. Viches o que pasou, non? O da IA? Sí, contoume algo aí, Elvira. A ver se podes vir comer, porque non me mola moito a idea de estar aquí un só despois do de hoxe, sabes? Non podo, tío. É un cumpleaños do meu irmán e tal, entón... Ok, tranqui, non te preocupes. Vou un burger, senón, non pasa nada. Va, chao. Chao, chao, chao. Sí, otra vez. E vos que fixestes co móvil? Pois nada, que máis dá ter un fondo de pantalla ou outro? Non sei vos, pero a mí isto dame moito medo. Onte falei con Elvira e Iván e isto non parece unha broma. Si, eu onte tamén os escoitei falar e... Pecharon o Chromebook de súpeto, pareceu raro. Algo fixeron, sempre eles, os payasos. Eu non penso abrir o portátil hoxe, xa cho digo, Nin eu, paso. Xa, pero e se xa estamos dentro? Isto non é normal, ningún sistema pode facer todo iso. A ver, rapaces, ten que haber unha explicación técnica. Non pode ser todo tan paranoico porque sí, digo eu. Ei, que fai isto, Berto? Eu non toquei nada. Pero que é isto? Xa estamos outra vez. Mira, non empecemos, Mirade isto. Saen cosas que só pensei, ni siquiera busquei. Mira, instalouseme unha app soa esta noite. Non sei ni para que serve. Sabes que eu quitei a wifi na casa. E funcionou. Que va, polo menos sabemos que non hai problema da wifi. Tío, temos que entrar outra vez. Ti estás mal. Pois eu creo que ten razón. Non imos estar tampouco sen usar un móvil hasta fin dos tempos, Bo, sabes? faced o que queirades, pero se sai algo mal non é culpa miña. Que vos pasa hoxe? Estades todos moi raros. Xa sei que vos pedín silencio, pero isto roza o paranormal. Non dormistes ou que?